comes froita e verdura? Sí, pero a papá e a mamá non le parece moito lo que como. Pero intentamos levar máis froita. Antes non me gustaban kiwi, ahora me encanta. Hai algúns nenos que levan bastante azúcar, como galletas e máis cosas, batidos con azúcar. Sí, llevan como oreos ou patatas. Eu creo que antes se comía máis froita e verdura que ahora. Ahora non se come casi nada. Ola e benvidos outra vez con Carlos Noticias de última hora. Como xa escoitaron, cada vez comemos menos froita e isto é un gran problema para a nosa saúde. O Aceite Roxos, para combatir isto, fixo unha especie de programa para que os nenos leven froita. E por cada vez que os nenos leven froita é un punto máis. E ao final do curso recóntanse para dar tempo de xogo na clase de educación física. E a min pareceme unha iniciativa moi estupenda. Pero imos a ver que opina sobre isto o noso doutor de cabecera, Xavier Loira. Xavier, canto tempo que non nos vemos. Que opinas sobre isto? Que tal, Carlos? Canto tempo? Pois a iniciativa do Colexio de Rosos pareceme magnífica, sobre todo nestes tempos en que é tan importante conseguir o obxectivo de 5 pezas de froita ao día para todo o mundo. Que o propio colexio fomente e, ademais, este premiando a conseguir esas 5 pezas de fruta ao día, pois pareceme magnífico, debían de facelo o resto dos colexios de Galicia. Moitas gracias, doutor. Entón, tomamos nota. Punto positivo para Aceite Roxos por esta iniciativa tan interesante. E se a idea é boa, atención aos datos. Este trimestre a clase de terceiro A conseguiu casi 600 puntos. A eles nunha reunión de delegados tocoulles a mazá. E se hai alguén que cocine moi ben a mazá é o chef Bigotes, que por certo, Carlos xa está con el. Carlos, xa estás con el, non? Hola, Carlos, xa estamos aquí en Roxos, en o restaurante Albóndigas, co mesmísimo chef Bigotes. Que tal, maestro? Pois moi ben, Carlos Portas. Para min xa sabedes que un placer recibiros. Pois imos a chollo, dixéronme que tedes que facer algo con mazá. Entón, imos facer unha riquísima empanada de mazá. Tomade nota. Precisamos 3 mazás, unha masa de xalde fresca, un ovo da miña boa rosa e azúcar moreno, pouquiño. O primeiro é pelar todas as mazás e eu xa estou rematando. Por certo, recordamos que para isto é mellor pedirle axuda a un adulto. Unha vez que as temos, laminámolas. Hai que facer láminas de como 1,5 cm de grosor. Cando xa temos as mazás cortadas, temos que estirar a masa do xalde. ¡Ah! Que se me esquecía! O forno hai que precalentalo. 180 grados. Agora imos a estirar, agora sí, a masa do xalde. É o momento do azucre. Poñemos unha cama pequeniña, pero pouquiño. Xa temos o azucre expandido e agora é o momento da mazá. Colocámola con moito cuidado. Toca facerlle a segunda capa de hoxaldre. E agora o que a min me gusta, facerlle os reviretes, para que non saia todo disparado. Xa temos pechada a masa e, por certo, que case sempre vos lo recordo, antes de facer unha receta, hai que lavar as mans. E se empregamos coitelo, pedirte axuda a un adulto. Agora, unha cousa que tamén me gusta moito é cascar o ovo para pintar a masa.
quedou unha cáscara, pero non pasa nada, xa quito. Botemos o ovo e a pintalo con moita delicadeza. Unha vez pintado, hai que facerlle uns pequeniños cortes para que non suba a masa. Agora si, xa estamos chegando ao final da nosa riquísima empanada de mazá. Vos tedes que pedirle axuda a un adulto, porque o forno quema. Mamá, podesme axudar? Agora, a esperar. Xa sacamos do forno uns 20 minutiños. Tedes que ver que queda así doradiña. Agora xa só queda disfrutar. Carlos, vou che mandar un trociño para o estudio. Sí, manda. Moitas grazas, Chef Bigotes. Ten unha pinta. Ben, a protagonista na clase terceiro A é a mazá. Pero é que, ollo, na clase de primeiro B teñen un reto ca cenoura. E se hai alguén que sepa cociñar a cenoura moi ben, é a Chef Presumida. Ímonos xa en directo ata o seu restaurante Torrijas en Arins. Que tal, Chef Presumida? Hola, Carlos, benvidos ao meu restaurante Torrijas. Hoxe imos cocinar con cenouras. Propoñovos a receita con paliños de cenoura e crema de aguacate. Tomade nota. Necesitamos cenouras, aguacate, aceite e sal. O primeiro que temos que facer é cortarlo, pero cuidado, con a ayuda de un adulto. A ver se os vais a contar. Hai que cortar por arriba e por abaixo. Unha vez que tenemos isto feito, hai que pelarla así. Hai que ter cuidado con esto porque os podemos cortar. Hai que hacer cachiños como estes. Paciños listos, chega o momento de hacer a salsa de aguacate. Acabamos de preparar o aguacate e botamos a batidora. Un poquinho de sal e un chorriño de aceite. E a bater. Unha receita sana, rica e nutritiva. E voilà! Carlos, aquí tedes a miña proposta. Xa só me queda probala. Os mando un pouquiño para que a probedes. Ti tamén, manda. Moitas grazas, Chef Presumida. A receta que nos propón a Chef Presumida é moi xa. Tamén é o ben que pasamos facendo este Carlos Noticias. E senón, vexan! 5 pezas de froita ao día. Oxe, vamos a comer. Protagonista. Grava agora, que vexan que eu tamén como froita. Como vedes, pasámolo moi ben facendo este Carlos Noticias, pero a min o que máis me gustou foi estar con todos vos. Chao, e volvemos cun momento con Carlos Noticias, última hora, e recordade tomar 5 pezas de froita ao día.